do traballo per cápita. Eso conleva, dende a esquerda, eliminación do pluriemprego, reducción da xornada per cápita, pois a 35 era a reivindicación de Esquerda Unida fai 10 anos. Hoxe, dende logo, ten que ser unha reducción bastante por debaixo de 35, ainda que eu non me vou atrever a dar ninguna cifra. Reducción de edades de xubilación. Valoración como traballo de outros traballos socialmente necesarios. Aplicación da tese marxista do que é o traballo acumulado. Por exemplo, o traballo socialmente necesario é toda aquela actividade que permite que un produto ou servicio final aparezca. E iso, pois, é a educación, é o traballo doméstico, etc. Todo ese traballo socialmente necesario, pero que no mercado non estuvo reconocido hasta o momento. E iso é importante. Segunda cuestión. É posible, cando falo de utilización de menos recursos materiais, fixarnos, e do fracaso do capitalismo. Vou a por un exemplo que é un dos problemas máis graves que hai na humanidade. Bueno, quero, antes do reparto do traballo, dicir unha cousa. O artículo 23 da Declaración Universal dos Dereitos Humanos establece que todo ser humano ten dereito a un traballo digno, remunerado, que lle permita vivir a él e a súa familia en condicións dignas. Realmente, e dende a esquerda hai que reivindicar que o dereito humano máis importante é o dereito ao traballo, porque sin traballo non hai ningún outro dereito humano. O traballo non solamente nos proporciona recursos, sino que nos permite insertarnos, integrarnos socialmente. Sin traballo non se cumpre ningún outro dereito humano. E eu penso que iso debe estar no discurso central de Esquerda. E vou falar unha cuestión, e con isto vou a rematar, da produción de alimentos como un exemplo do que é o sistema actual. A terra acadou nos anos 80, aos finales dos 80, unha produción de alimentos per cápita, superou a produción de alimentos per cápita superior ás necesidades de alimentos per cápita. Concretamente, a finales dos anos 80 na terra se alcanzaron en produción de alimentos 2.400 kilocalorías per cápita. Dende entón, a produción de alimentos per cápita continuou medrando máis rápido que o crecimento da poboación. Nestes momentos, non teño cifras últimas, pero anda polo orden do 20% do exceso de produción de alimentos per cápita sobre as necesidades de poboación. E, sin embargo, no ano 2009, 925 millóns de persoas pasaban fame na terra. Eso é un escándalo. 3.000 millóns de persoas non tiñan acceso directo á auga en condicións higiénicas. Eso é unha verdadeira barbaridade. Bueno, pois, nestes momentos sería posible no mundo reducir a produción de alimentos, acabar coa fame no mundo, porque hai outro proceso importante que quero sinalar. A medida que os países se van desenvolvendo, se van transformando alimentos vegetais en alimentos animais. Na dieta das persoas se van sustituindo alimentos vegetais por alimentos animais. De feito, que sucede no primeiro mundo, a dieta das persoas é excesiva en alimentos de orixe animal. E iso trae como consecuencias enfermedades cardiovasculares e cancro, fundamentalmente. É dicir, a calidade da nosa dieta é peor. E desde o punto de vista do medio ambiente, que supón? Pois supón que para crear un kilogramo de biomasa animal fan falta 10 kilogramos de biomasa vegetal. Cando se produce un kilogramo de alimento animal, se perderon 9 kilogramos de alimento vegetal. 9 kilogramos de alimento vegetal na nosa dieta mellor. Non estou defendendo a dieta vegetariana, estou defendendo a dieta natural humana, que ten unha parte de alimento animal, pero moito menor que a sociedade industrial nos leva. Entón, é dicir que nós na nosa dieta, sustituindo un kilogramo de alimento animal por un kilogramo de alimento vegetal, sucedería, por unha parte, que a nosa dieta melloraría,
e por outra parte estaríamos aforrando 9 kilogramos de alimento vegetal. Con todo o que lo supón, porque a ganadería, a transformación de alimentos vegetais en carne é unha actividade moi contaminante. A ganadería é unha actividade moi contaminante polos residuos que produce e os produtos fármacos que se utilizan co gano. Pero é que a agricultura é unha actividade moi contaminante tamén, a agricultura industrial. A agricultura industrial consume o 70% da auga que se consume no mundo. En España se consume o 80% da auga dulce na agricultura. Aparte de ser logo, a través da escorrentía, un foco de contaminación difusa enorme, chegando eses contaminantes a todos os ríos e océanos do mundo. Na grasa dos pingüinos da Antártida, non sei agora porque se deixou de producir xa fai uns anos, pero recordo de fai anos, na grasa dos pingüinos da Antártida había DDT, utilizado na agricultura dos países continentais, non na Antártida precisamente. Bueno, entón fixaremos, simplemente cambiando a dieta e con unha distribución racional de alimentos se podría conseguir disminuir a fame no mundo, disminuir os recursos empregados na agricultura e na ganadería, que son moitos, auga e recursos enerxéticos, evitar a contaminación que produce a agricultura, que é moita, debido á utilización de plaguicidas e abonos, solamente con ese tipo de medidas. É dicir, é que nós temos un estilo de vida que non responde ás nosas necesidades, senón que responde á lei do capitalismo do beneficio, nada máis. Entón, as nosas propostas teñen que ir por esa vía. Entón, resumo, papel da esquerda, recuperación do coñecemento con rigor, do coñecemento científico que temos sobre a realidade, difusión deste coñecemento e a partir de ese coñecemento científico, elaboración de propostas. E a elaboración de propostas pasa por reducción drástica do consumo de recursos enerxéticos e materiais e reparto do traballo, reducción drástica do traballo e reparto